Eres diabética, non? E tiña que jartar moito régimen, claro. Ajá. Sí, empecé jartando régimen. Eu iba Diabetes tipo... tipo 1, Tipo 1. que é máis falsa porque é que che fai isto, Ajá. que che pode complicar. Porque hai unhas tipo 2, Que non podes é tan... controlar un poquinho con alimentación e tal cual. Exactamente, Un sí. poquinho máis. Entón eu iba, xa non mandaron a médico de cabeceira, xa mandaron a especialista. Eu estuve sempre na Coruña, no materno, no especialista. Entón, claro, eu iba, cada vez que iba ali, mirábame a vista, decía, mira que, oi, está ben, pero ten aí algo... Ibas perdendo pouco a pouco? Pouquinho a pouco. Parece que xa está aí un ollo, este. Sí. Este parece que xa vai picándose un pouco a retina. Como se estuviera así algo picado a retina. E chegou porque procuraba jartar bastante o régimen, non sabes? Solamente picaba un día, unha cousa estaba tal, pero sempre pecas, non sabes, é máis ao decirche que, pois, cando fun, e me dixo, eu cuidándome, paseando por onde pusera, para andar, canto máis exercicio faz, mellor, que che vai ese, non, o azúcar. Entón eu dixo, bueno, pois agora vou coller e voume privar de todo e vou ao médico, e cando me tocaba, que tiña que ir a facer analítica a Coruña e vir e volver para outro día a resultado. Porque non había aquí nada. Entón, dixo, Dios mío, ter que ir outra vez mañán, coller o coche de 7 da mañán.